Bueno, bo día a todos e a todas. Imos dar comezo a esta sesión plenaria extraordinaria que ten por obxecto, no punto primeiro, a aprobación se procede da proposta da Concellería Delegada en relación coa adxudicación do Servicio de Recollida e Transporte de Residuos Urbanos e Limpeza Viaria. Dado que este punto non foi sometido a comisión previa, antes de proceder ao debate do punto, temos que votar a inclusión do punto na orde do día. Votos a favor? Ben, pois procedemos ao debate deste punto primeiro, que é a aprobación da proposta do concelleiro delegado en relación coa adxudicación deste servicio. Quero lembrar a todos os concelleiros e concelleiras que o feito de non ter delegadas determinadas competencias, en concreto, pois cando se iniciou o expediente do lixo, podíase haber delegado na Xunta de Goberno todos os trámites posteriores. O feito de non facelo, pois implica que cada un dos trámites de toma de decisión no proceso de contratación pois teñen que volver ao pleno como órgano de contratación. Entón, bueno, sobre este punto primeiro vou a dar a palabra ao concelleiro delegado para que o explique. Bo día a todos e a todas, especialmente tamén aos que nos podan estar escoitando a través da internet desde outros lugares. Despois de xa bastante tempo no que procurábamos un novo contrato con as novas condicións, unhas novas características para a recollida do lixo e a limpeza viaria, pois demos hoxe a tramitación, como ben decía a alcaldesa, a este órgano competente para adxudicar o contrato que é o pleno a sesión correspondente, por eso se trae este punto dunha maneira extraordinaria. Sabemos que despois o expediente está perfectamente documentado no rexistro, todos vostedes tuveron acceso á documentación previa, polo tanto, hoxe tócanos formalizar esta última parte que sería tomar unha serie de acordos. Como saben, a mesa de contratación fixo unha proposta de adxudicación a favor da UTE composta por Garbialdi S.A. e FCC Medio Ambiente SAO. Estas dúas empresas constituíron unha UTE para chegarse a presentaron unha oferta que foi validada e foi evaluada pola mesa de contratación. Temos que acordar unha serie de puntos que serían, en primeiro lugar, adxudicar o contrato dos servicios de referencia á Unión Temporal de Empresas que dixen anteriormente, desglosando unha aplicación presupostaria, desglosando uns importes polo tempo de 10 anos, que sería dende o de primeira anualidade de 2025, que correspondería a 1.473.830 €,69, hasta que vai ao ano 2034 con un importe de 1.882.205,38 €. En terceiro lugar, darse conta do presente acordo a intervención a tesorería aos efectos de practicar as anotacións contables que procedan. En cuarto lugar, notificar a adxudicación ao adxudicatario e aos licitadores que non resultaron adxudicados, así como a actual empresa presentará os servicios dado a razón oportuna que expresa con indicación do réxime de recursos administrativos e judiciales. En quinto lugar, nombrar como representante do contrato o concelleiro de Servicios Eduardo Vidal Bamonde ou a quen legalmente el sustituya nos términos indicados no artigo 62 da Lei de Contratos do Sector Público. E, en sexto lugar, publicar a información relativa ao presente contrato baixo as consideracións previstas nos artigos 151 e 154 da Lei de Contratos do Sector Público, comunicar ao rexistro de contratos do sector público os datos básicos do contrato, incluindo a identidade do adxudicatario, o importe da adxudicación xunto co desglose correspondente do imposto sobre valor engadido. Era un contrato que tiñamos todos grandes expectativas e que esperemos que a partir da súa posta en marcha pois non só os veciños e veciñas noten esa diferencia que necesita Vilalba tanto no rural como no casco urbano para, de alguma maneira, ter regrado convenientemente e, así mesmo, tamén que se millore o servicio da recollida da limpeza. Esperamos a aportación
e que seña aprobado pola totalidade do Pleno Municipal, dado a importancia que ten para Vilalba no día de hoxe. Partido Popular. Bos días a todos e todas. O de non pasar as competencias unha vez máis siguen co mesmo, pero é que non teñen maioría, non poden delegar na Xunta de Goberno e vai sendo hora de que respeten unha vez as decisións dos electores. En canto ao punto do contrato do lixo, o noso voto vai ser a abstención e paso a explicalo. Chegamos a este punto no que xa hai unha proposta da propia mesa de contratación e agora o que toque é adxudicar ese contrato. Nós respetamos totalmente o criterio da mesa de contratación e por iso non imos a votar en contra. Pero por outra parte, tampouco vamos a votar a favor polo que xa vimos dicindo noutros plenos, non? Para nós é un contrato no que non confiamos desde un principio. É o noso criterio totalmente respetable como respetable é o dos demais e ojalá nos equivoquemos. Pero hai dous puntos importantes. O primeiro, que só se presentan dúas empresas, entón, pois preguntámonos que pasa. Pola nosa parte, falamos con empresas e con traballadores do sector, porque consideramos que ninguén conoce mellor este ámbito que os que traballan todos os días nel. E o que nos trasladan é que non se presentaron porque o consideran un contrato inviable. E o segundo punto é que este contrato vai custar no primeiro ano casi o triple e vai seguir subindo nos anos seguintes. É obvio que vai supoñer unha subida de impostos aos veciños e veciñas e por iso non imos a votar a favor. Como dixen, non o imos impedir, respetamos totalmente o criterio da mesa de contratación e por iso o noso voto vai ser a abstención. Vilalba Berta. Ben, bo día a todas e a todos. Vaya por diante que o voto do Grupo Municipal de Vilalba Berta vai ser, como non podía de ser de outra forma, favorable á proposta que trae a Concellería Delegada. Pero eu quixera utilizar o tempo da miña intervención para facer algunhas apreciacións á voceira do Partido Popular, porque creo, na pasada legislatura, ambos os dous grupos coincidíamos na necesidade de que esa prórroga que non o era, porque non estaba prevista, nos situaba nunha situación, non o dicíamos de ilegalidade, pero sí de limbo xurídico, de alegalidade ou de, interregno non beneficioso para os veciños e veciñas, e agora, cando o goberno local trae a esta sesión plenaria unha proposta que mellora, evidentemente, o servicio, como xa dixo o concelleiro delegado, con máis maquinaria, con incremento dos días de recollida, con novas infraestructuras de bases de formigón, con implantación da carga lateral, co que isto supón en termos de eficiencia, vostedes veñen aquí a puntualizar negativamente a proposta. E eu creo que é absolutamente inviable entender que o custe do servizo se mellora en todos estes termos vai a ser o mesmo. Eu creo que vostede comprenderá que é absolutamente inviable. Se o servizo mellora, o seu custe ten que ser adaptado. E despois fala vostede tamén de que é un contrato inviable, e aí unha vez máis me recorda a súa alocución dos orzamentos recortadores e derrochadores. Non pode ser ou unha cousa ou a outra, non pode ser que o contrato, que o servizo vai á baixa e que sexa despois para a crítica, no que ten que ver co aspecto económico, un servizo sobredimensionado e que vai supor un custo moi grande aos veciños e a veciñas. Eu creo que o que os veciños e as veciñas nos últimos anos, polo menos o que nos trasladaban a nós en termos de demandas, se cumplen, queixábanse os veciños e veciñas do rural da frecuencia de recollida, agora vai mellorar, queixábanse os veciños e veciñas do casco urbano da ausencia dunha maquinaria adaptada ao tempo no que estamos, agora vai mellorar. As bases de formigón son fundamentais, hai moita xente que facía referencia a esa necesidade de anclaxe, a carga lateral, vémoslo nos concellos máis avanzados e agora Vilalba tamén será vanguarda. Eu creo que é unha moi boa noticia para os veciños e veciñas, creo que non só como goberno local, senón como concello nos debemos parabenizar e, como dicía antes, non o noso voto, como non podía ser de outro xeito, vai ser favorable á proposta da Concellería Delegada. BNG. Sí, por parte do BNG, adiantar que o voto vai ser favorable. O que si pediríamos é ao grupo de goberno que procure, da medida do posible, evitar tantos plenos extraordinarios, a pesar de esa cesión de competencias que, por suposto, non vamos de momento a facer, pero, eu creo que programando os asuntos e que se podrían agrupar as cousas e non estar cada 2 por 3 un pleno, unha historia. Esa é a nosa opinión.
Ben, precisamente comecei explicando esta cuestión porque é obviamente imposible que todos os trámites administrativos se vayan retrasando e acumulando para evitar a celebración de sesións extraordinarias. A vindeira sesión ordinaria do Pleno do Concello é a finais do mes de xaneiro, como saben os concelleiros e concelleiras. Entón, este é un tema importante e urxente que precisamente o traemos porque non pode demorar. De feito, si leron o expediente que está a súa disposición, no propio contrato se prevé que entre en vigor a principios do vindeiro ano. Eu creo que, como dixo o tenente de alcaldesa, o concelleiro Modesto Renda, é unha boa nova para Vilalba e para os vilalbeses. Eu recordo o anterior mandato, todos os grupos presentes no anterior mandato, en cada sesión plenaria traían algunha moción, algún rogo ou algunha pregunta respecto do contrato do lixo. Creo que un concello do tamaño de Vilalba e un servizo do tamaño da recollida do lixo nun concello que ten 378 km cadrados de extensión é unha cuestión fundamental. E, dende a miña chegada á alcaldía e xa antes, estaba traballando neste tema e puxemos especial énfase en sacalo adiante. Eu quero felicitar a labor do concelleiro de servicios e quero felicitar tamén e agradecer a todos os traballadores municipais o traballo que levan feito para sacar adiante este contrato. Eu creo, e digo moitas veces, e insisto, en todas as sesións plenarias hai moitas cuestións nas que temos que estar de acordo e temos que antepoñer os intereses de cada unha das forzas políticas e poñer por diante os intereses de Vilalba. Eu creo que é un contrato que se redactou, que se fixo e que se seguiu en toda a súa tramitación exclusivamente baixo criterios asesorados por técnicos e por o equipo xurídico do Concello. Eu creo que poñer permanentemente a dúda neste tipo de cuestións non beneficia a ninguén. Aí está o expediente, non foi recurrido por ninguén, por ningunha das empresas, por empresas que o vían inviable, tampouco presentaron ningún tipo de recurso e creo que é un tema que está suficientemente debatido e que non ten maior recorrido. Despois, respecto ás apreciacións que facía a voceira do Partido Popular, di que é un contrato inviable, pero ao mesmo tempo di que se presentaron dúas empresas. Entón, non entendo se esas dúas empresas o ven inviable, como é que se presentaron. E, obviamente, en todos os procesos de licitación, hai empresas que dentro dos seus estudios de custes e dentro de, ao mellor, non poden acceder a esa licitación. Daí a que sexa un contrato inviable, creo que o feito de que haxa dúas empresas que se presentaron, unha delas a adxudicataria, FCC, é unha empresa coñecida a nivel nacional e creo que suficientemente seria como para que a hora de presentarse a un concurso así se fose inviable e estuvese mal, houberan emprendido accións legais ou simplemente non se houberan presentado. E a outra, Ascan, o mesmo, é unha empresa de referencia na recollida do lixo. Non estamos falando de empresas que arbitrariamente ou sin coñecemento ou sin experiencia previa se lancen a presentar as súas ofertas a este contrato. E despois, sobre a cuestión do prezo, ten que saber vostede que na actualidade non se está pagando xa ese prezo que se pagaba fai anos, senón que a propia empresa Urbaser pideu para seguir prestando o servicio que se lle pagase o coste real do servizo e estáse pagando unha cantidade superior á que vostede fai referencia e iso tamén deberían sabelo. E despois, sobre o que sempre están esgrimindo dunha eventual subida de impostos. Sabe vostede que hai unha nova lei de residuos e que todos os concellos van ter que subir a taxa do lixo, pero iso non garda relación directa con esta contratación. Entón, eu creo que ceñíndonos ao que traemos hoxe aquí, insisto, é unha boa noticia para Vilalba, é unha boa noticia para os vilalbeses. Creo que é necesario que a limpeza viaria mellore, creo que é necesario que a recollida do lixo, tanto no rural como no casco urbano, mellore, creo que é necesario renovar os vehículos. Moitas veces estamos encontrando con veciños e veciñas que veñen aquí a pedir que lles acheguen un contenedor á súa casa e non se pode facer porque non pasa pola súa pista. E son moitas situacións que se resolven con este contrato. E creo que
antepoñer os intereses dun partido para ir en contra dun goberno non é o que piden os vilalbeses e vilalbesas. Mire, vanse a renovar todos os vehículos, un camión con grúa e plataforma, un furgón hidrolimpador, un furgón taller, unha furgoneta eléctrica, unha barredora, unha baldeadora. Vaise contar con maquinaria de última xeración en eficiencia e contaminación acústica e emisións, 2 recolectores de carga lateral e 2 de carga traseira, desbrozadoras e sopradoras. Vanse a renovar todos os contenedores, 640 de carga lateral e 700 de carga traseira. Vaise implementar a recollida orgánica. Os días de recollida de residuos nas parroquias do rural vanse a mellorar igualando a frecuencia nos núcleos do Santo, Goiriz, Lanzós e Guadalupe cos do casco urbano. Vaise a implantar a recollida lateral cunha maior eficiencia e uniformidade. Vanse a adquirir 3 carros eléctricos e 3 vehículos eléctricos auxiliares para a limpeza das rúas. Vanse a instalar 430 infraestructuras e bases de formigón para fixar os contenedores, entre outras cousas. E creo que calquer veciño ou veciña de Vilalba ve que é necesario mellorar a limpeza actual das nosas rúas, a recollida e, sobre todo, como dixo tamén o meu compañeiro Modesto, ao final ninguén pode ver que si ten algo mellor o vai a conseguir por un prezo máis barato, porque normalmente eso sí sería inviable. Partido Popular? Sí, moi brevemente. É que moitas cuestións que acaba de comentar a nos parecenos ben que se mellore, é obvio, é que ninguén duda diso. A necesidade que me decía o señor Renda, nos dixémolo xa no primeiro pleno, a primeira vez que se aprobou este expediente, nos dixemos que o consideramos necesario, e de feito o que acabo de decir é verdade. Tanto Vilalba Aberta como o Partido Popular pideuno varias veces porque o contrato finalizar o seu plazo, non? Pero nese mesmo pleno, cando se aprobou este expediente, tamén dixemos que sacar o contrato si o consideramos necesario, pero tampouco de calquera maneira nin a calquera prezo. E o custe si aumenta, pero aumenta o triple. E cando falo de inviabilidade, señor Renda, eu non dixen inviabilidade económica. Eu creo que unha boa medida antes de sacar adiante un contrato, como xa dixen, é falar con estas empresas e traballadores, porque ao fin e ao cabo non somos políticos e eles son os que coñecen este sector. Coñeceno eles bastante mellor do que o coñecemos nós. E o da inviabilidade foi o que nos trasladan eles. Falaba a alcaldesa que se presentan 2 empresas. Sí, preséntanse 2 empresas, pero tamén se poderían presentar moitas máis. Eu recomendolle, señor Renda, que fale vostede cos traballadores e coas empresas e que lle expliquen por que é inviable, porque últimamente parece que os ten un pouco olvidados. Moi rapidamente, eu creo que xo apuntou tamén a señora Rouco. Vostede debería saber o que realmente está pagando o Concello actualmente nesta situación de interregno entre contratos. É fundamental que vostede coñece esa cifra para que vexa que a realidade é moi diferente. E despois, entendo eu, comentará, imagino, o Concelleiro de Servizos con posterioridade, aquí fixose un estudo de custos. Entón, bueno, está ben falar con traballadores, está moi ben, nos fixémolo en moitas ocasións, está ben falar cas empresas, lóxicamente, pero se fai un estudo de custos, eu creo que se fai para que, dun xeito máis que menos disciplinado, o Concello pode saber un pouco en que cifra se pode mover a hora de licitar. Entón, eu creo que aquí, como antes se dixo, non hai máis debate do estritamente necesario, é unha boa nova, é un día moi importante, dos máis importantes que vai haber na legislatura, e eu creo que deberíamos como Concello parabenizar todas e todos e por suposto, sacalo adiante. Bénega? Nada, decir... Pelleiro? Nada máis unha apreciación, está entendido? Ahora. Sí. Unha apreciación á voceira do Partido Popular. Foron moitas as empresas a que se interesaron por este contrato. Evidentemente era un contrato importante, un contrato de longa duración, un contrato no que económicamente tiña unha dotación importante para calquera empresa que se dedique a este sector. O que vostede dice, os marxes empresariales unhas empresas os ven dunha maneira e outras doutra. Unhas empresas
pretenden uns márgenes moi altos e outras con menos margen pois teñen o negocio, o seu nicho de negocio instalado, non? Os traballadores, home, claro, os traballadores conocémolos igual tanto, pero mellor que a vostede, porque tivemos, non nos esquezamos, unha folga, non hai moito, e sabemos o que damos o Concello, que dá a empresa e o que daban os traballadores. Os traballadores teñen a información da empresa Urbaser, neste caso, que lles comenta porque non se presentou, porque considera que non está dotado económicamente suficiente, e os traballadores ríxense por esa apreciación. Tamén me fixo chegar a min Urbaser, pero en cambio a empresa, a UTE, que leva a contrata, foi capaz de baixar 1,5 millón de euros da licitación primeira, do primeiro precio de licitación. O sea, quere dicir que non, por aí non ten razón nin siquiera asomo para ela, non? Unha cosa que digan os traballadores que evidentemente querrán máis condicións, máis situacións, pero temos unha legislación, temos uns convenios establecidos que acordamos co Concello, que a empresa actual, que a empresa que o subroga agora cumple e terá que cumplir, obviamente, ese convenio firmado, e non hai por que chamar a ningunha alerta a maiores porque non existe, non? Outra cosa, eu dicía a alcaldesa, que vostede pretenda crear dúbidas ao respecto dun proceso e dunhas condicións de traballo posteriores que non há razón de ser, non? Os traballadores, evidentemente, falarían con eles, nosotros tamén, e non se preocupe, que estou completamente seguro que a empresa, a UTE, que resultou adxudicataria, vai a cumplir escrupulosamente as relacións laborales que teñen establecidos, como non pode ser de outra maneira, sen o Concello tamén, evidentemente, tería moito que dicir. Eu, como Concelleiro de Servicios, estou expresamente satisfeito, especialmente satisfeito porque se dé esta circunstancia, porque considero que vai ser un antes e un despois, e dicía a alcaldesa, máis traballo, máis prestacións, máis condicións, ten que ser máis precios, non cabe ninguna dúbida. Non nos esquezamos tamén que temos tamén unha espada encima que é o que vamos a ter que pagar a partir de xa polo lixo, a empresa Sogama, por ese medio atraco que fai a todos os concellos, que xa foi debatido aquí nesta sesión plenaria, non é cuestión de volver a incidilo. A explicación foi vendada tanto pola alcaldesa como polo voceiro de Vilalba e o que si non comprendemos que o Partido Popular e vostede mesma pois faiga unha lectura completamente distorsionada da realidade na que nos tapamos ahora mesmo. Ben, para pechar este punto e xa porque as posturas dos distintos grupos están bastante debatidas e expresadas, eu creo que lamento que o Partido Popular pois este forzando unha abstención cando a súa voceira pois di textualmente que lles parece ben que se mellore a recollida do lixo, que lles parece necesario, que o pediron varias veces, pero fale de que non se faga de calquer maneira, pero é que este argumento en sí é a todas luces contradictorio, porque por un lado pide que se fale coas empresas porque non se puideron presentar, porque é inviable, porque non chegan os recursos para o que hai que facer, pero ao mesmo tempo critica que paguemos moito. Entón, eses dous argumentos en sí pois evidencian unha vez máis a contradición dos postulados do Partido Popular. Non pode ser que se diseñe un contrato público a expensas das expectativas dunha empresa. Como sabe vostede, e é fundamento da lei de contratación, é a administración a que define o que necesita, se fai un estudio de custos, se redactan unhos pregos e sobre esas condicións as empresas optan a presentarse á licitación ou non o fan. Obviamente, como lle dixen antes, cando hai dúas empresas referencia no sector do lixo que si se presentaron a esta licitación, queda claramente demostrado que o contrato inviable non é máis alá da súa opinión. No que respecta aos traballadores, como sabe vostede, pois con independencia da empresa que resultase adxudicataria, as súas condicións laborais pola subrogación nesta nova empresa iban a ser exactamente as mesmas. En canto á plantilla, se leu vostede que ten a súa disposición o expediente completo, pois vaise aumentar como non pode ser doutra maneira. Por tanto, vamos a proceder a votar este primeiro punto da orde do día, que é a aprobación en relación á adxudicación do Servicio de Recollida e Transporte dos Residuos Urbanos e Limpeza Viaria. Votos a favor?
Votos en contra? Abstencións? Pois queda aprobado cos votos a favor do PSDG, Vilalba Aberta e o Bloque Nacionalista Galego. Pasamos ao punto segundo, igual que ocurrira anteriormente, dado que non foi sometido á comisión informativa, temos que aprobar primeiro a súa inclusión na orde do día. Votos a favor da súa inclusión? Ben, pois queda aprobado por unanimidade. Este punto segundo é a aprobación se procede do proxecto de renovación da capa de rodaxe da rúa Rouco Varela e do tramo da avenida de Cospeito entre as rúas Foz e Abadín. Para a explicación deste punto voulle dar a palabra ao concelleiro delegado Luís Fernández. Ola, bons días a todos. Bueno, teñades un feliz Nadal, porque seguro que non vai haber máis plenos daqui a próxima semana, digo eu, Entón, nada, isto que se trata é de unha obra de regeneración do firme de a rúa Rouco Varela, que está en bastante mal estado, e despois un tramo pequeno que quedou aí na rúa que chaman do colesterol, que ven sendo a rúa do Cospeito, é así de xixelo, e bueno, me parece que é por 35.000 euros. Entendemos que é unha obra aquí pouco a pouco regenerando aqueles firmes que están en peor estado, e pouco a pouco xa se regeneraron aquí os do lao, tamén naquelas zonas, e sobre todo se trata de mellorar ese tipo de firmes, única e exclusivamente. Partido Popular? Sí. Bueno, nós neste punto estamos totalmente de acordo coa proposta feita e sin máis considerámola necesaria e vamos a votar a favor. Vilalba Aberta? Igualmente, o noso voto será favorable. BNG? Igualmente, sí, votaremos. Ben, pois dado que todos os grupos expresaron xa a súa postura favorable, imos proceder á votación agradecendo, pois, novamente, como digo, que teñamos a capacidade de acordar as cousas que son boas para os veciños e veciñas. Votos a favor desta... Ben, pois queda aprobado por unanimidade, dado que sería improbable que o vindeiro luns teñamos outro pleno, aunque sí temos que ter o pleno de orzamentos e estamos pendiente de convocalo nos vindeiros días, pois desexarlle a todos os concelleiros e concelleiras e a todas as persoas que están aquí no salón de plenos e as que nos están pois seguindo a través da retransmisión unhas felices festas de Nadal. Levantamos a sesión.